Correcto. Ben, moi boa tarde a todas e todos, benvidas e benvidos. Moitas grazas por estar hoxe aquí con todas e con todos nós. Temos aquí presente un comando itinerante coruño de luces. Eles fan o podcast A actualidade está sobrevalorada, e antes de que ese interrogante bretemoso que se conforma no ambiente cobre máis forma ata que non nos vexamos, obviamente, sí, falta unha persoa, falta Antón Losada. Este podcast leva máis de 100 episodios, é a primeira vez que falta Antón algunha grabación. Vaya por diante isto, vemos algunha cara defraudada entre o público, non pasa nada, estamos no entroido, podémoslo superar. Pregamos vos, desculpedes a súa ausencia por motivos estritamente persoais, e senón tiña toda a ilusión de estar aquí, e aparte era unha cita que tiña marcada e que lle facía especial ilusión. Transmitimos vos as súas desculpas no seu nome. Correcto. Bueno, o proxecto xornalístico de Luces, como sabedes moitas e moitos de vos, tal vez, sabedes que ten unha revista en formato físico, cunha periodicidade mensual. Vamos preto dos 140 números ininterrumpidos, o cal constitúe unha sorte de epopea nos tempos que corren, e ademais que a revista di a verdade, quero dicir, é un mérito engadido, non? Se vemos outros espectros do xornalismo galego e estatal. Pola revista teñen desfilado algunhas das mellores sinaturas xornalísticas e literarias do país. Eso é un enorme mérito. Tamén, dada a miña presencia ocasional, tamén teñen figurado algunhas das peores, non? Pero en todo caso, en ese sentido, é unha revista heteroxénea e plural. Ben, dito isto, deixando as brincadeiras, bueno, a actualidade está sobrevalorada. O podcast o que hoxe ides asistir forma parte da oferta que nese formato o proxecto de Luces ofrece a través das súas redes, a través da rede. Son as Womansplainers tamén, e Cultura Luces a cargo de Lois Blanco Araúxo. Non? Sí. Sí, un chaval da zona de... Pero entendemos que, bueno, ten especial relevancia a pervivencia dun proxecto como este, un proxecto que está comprometido cos mellores valores do xornalismo, algo que no seu día Albert Camus enunciaba, e que se refería a un dos valores centrais, o de informar e non dominar, non esa pretensión de orientar a opinión, ou no sentido de manipular a cidadanía, senón de darlle ferramentas e elementos de coñecemento para que a cidadanía conforme o seu propio punto de vista e o seu propio criterio. Neses valores, pois creo que se mantivo inamovible Luces, aínda que por ela pasaron moitas e moitos, inicialmente fundada por o noso compañeiro Manuel Rivas e por Xosé Manuel Pereiro, pero secundada, en todo caso, por moitas vontades e afectos dos cales hoxe temos aquí unha pequena parte que vos paso a presentar. Temos, ademais de Antón, que como xa excusamos a súa falta, contamos hoxe con Ana Luisa Bouza. Di a Wikipedia que é unha política galega, politóloga e xornalista e moitas outras cousas. Marta Otero, valor referencial da New Wave coruñenta, do xornalismo coruño, na súa mellor versión, interxeracional tamén o proxecto de Luces, e os mandos da nave no desgoberno, o frontman de Radio Océano,
o polifacético Xosé Manuel Pereiro, tamén ben coñecido de todas e todos vos. Eu son Antón Losada, como xa ben sabedes. Sen máis, paso-vos doulle a palabra a Xosé Manuel e agradecendo tamén o apoio da Concellería de Cultura do Concello de Lugo que nos apoia, e sen a cal non sería posible viaxar o podcast non só nas ondas hercianas, senón tamén no espazo geográfico do país, e dar a coñecer un pouco a actividade que levamos adiante, non? Así que, sen máis, Pereiro. Ben, benvidas e benvidos a un episodio máis da Actualidade está sobrevalorada. Este é un episodio, unha sesión histórica, porque é a primeira vez que facemos cara ao público. Por favor, público, bouré algo para que se vexa que non é... Vale. Ben, hasta ahora non mentín. É histórica tamén porque é como a radio de antes, que tamén se facía con xente. Como se ve, o progreso é imparable. O progreso, nunca mellor dito, aquí en Lugo. Ana Luisa Bouza, que hai? Hola, que tal, Xosé Manuel? Marta Otero Mallán, que tal, Xosé Manuel Pereiro? Véxeme torcer o pescozo, normalmente non o fago. Antón Losada, véxote máis novo, véxote máis guapo do habitual. Pero menos informado, menos capaz. Ben, muchas gracias, Lugo, buenas noches. Bueno. Ben. Estou moi emocionado porque, según viña para aquí, vin totin.es, clínica dental, e eu levo vindo a Lugo desde que tiña, antes de ter uso de razón, desde que me saíron os dentes, viña a Lugo a Totín, a que me compuxeran como podían a dentamia. Entonces, chegar e vir por Salvador de Madariaga e encontrarme a enésima ubicación de Totín, do dentista Totín, que en vez de na Plaza de Santo Domingo, ou na Rúa de Santo Domingo, que era onde eu iba de pequeno, pois foi unha emoción, vamos, pasoume toda a vida por diante en 20 segundos. Pero bueno, non vamos falar de min, sino vamos falar de Lugo, porque estamos en Lugo. Creo, estamos en Lugo, non? Efectivamente. Ben, que pasa en Lugo? Como diría o famoso libro daquel de que non sei quen era, e logo Lugo que? Rubén Arroxo, que pasa en Lugo? Bueno, en Lugo pasa de todo. De feito, pois hoxe temos aquí unha delegación de Castelaos que me atopei polo camiño e que me acabaron liando. Aquí estamos presentes, non? Comezando co Entroido. Bueno, temos efectivamente unha delegación de Castelaos máis pequeniños, casi todos. Eles aseguran que forma parte da corporación municipal. Eso din. Normalmente, os da corporación municipal levan uns medallotes así, non lles imos pedir que os enseñen, pero como está, unha cosa, como se di na tele, en 20 segundos, como está Lugo? Pero van en traxe, non? Que adoitan ir en traxe. Ir en traxe, sí. Todos perfectamente elegantes. Efectivamente, o sea, desde Monse hasta Maite, que son os que coñezo, os outros fíome de ti, supoño que tamén son concelleiros, non teñen cara de outra cousa. Que tal Lugo, a parte de frío, para variar, pero vamos, senón non sería Lugo. Senón, estou para falar, sendo de Monforte, pero... Sí, tamén. Bueno, Monforte depende da época, non? O forno ou congelador, depende de cando vai. Non, pero Lugo, pois, hoxe está animado, non? Porque aquí, aínda que faga frío, a xente disfruta do Entroido a tope, e agora mesmo, pois, podemos ver xente saindo ás rúas, enchendo as rúas e disfrutando deste primeiro día, porque temos o pregón do Entroido. Ben, esta xente terá que ir traballar, de feito teñen un pregón agora, non sei por que non nos chamaron a nós para dar un pregón, que tamén temos dentro da nosa do noso polifacetismo, damos pregóns por xunto ou por separado, e tamén non podíamos ter feito, pero un pregón é unha cousa difícil, bueno, corporación, perdón, concelleiros, moitas gracias por asistir, perdón, concelleiros, é que normalmente non teño que andar torcendo tanto o pescozo, nin teño xente detrás como teño agora. Concelleiros e concelleiras, moitas gracias por asistir. Vamos a seguir disipando a non actualidade, sino o que nos pareza
ao longo da actualidade está sobrevalorada. Se isto fora a radio, habería unha cousa que diría cortinilla, pero como non hai cortinilla, pido un aplauso para a corporación. Ben, nestes momentos a Concelleira de Cultura levanta unha revista, non sei se apagou ou non, pero véndenas na saída a un prezo axustado, non houve que pagar fialato por traelas, entón véndese na entrada tanto as revistas como as axendas pro Palestina. Esa sandía que ten na capa é unha solidaridade con Palestina. Ben, que temos hoxe? De que temos falar hoxe? Que así non é o mismo. Eu pensei que íbamos gravar coa mirada do pai da patria detrás de nós, fiscalizando, pero que así eu casi que paso. Sí, non. Quitousenos unha presión, porque a verdade era bastante impresionante. A xente que escoita o podcast non sabe que ademais de ter o público mirando panos, tiñamos detrás unha fila de castelaos, dos concelleiros e concelleiras de distintos tamaños. O Comité Censor de Fillos Predilectos. Que nos miraban as costas e que daban un pouco de, non sei, aparte de castelaos de distintos responsabilidade. O cal é guai, porque eu lles dicía antes, eu pensei que os do bloque non tiñan sentido do humor. Hai de todo, hai de todo. Hoxe o concelleiro do bloque da Coruña, Paco, te quiero, se me está escuchando, puxo unha peluca. Eu vino pola rúa e foi como ¡buah! Non, o Bautista tiña moita gracia. E os do PP viñan ben tamén, que viñan disfrazados tamén de comparsas. Sí, nada, é coña o do bloque. Bueno, ben, unha cousa, estamos no cárcere vello, digo, eu non é a primeira vez que entro nunha cárcere, sempre para cousas de espectáculo, evidentemente. Pero é curioso o bonito que está, o ben rehabilitado que está, en comparación ca chafallada que hai na Coruña, non? Eu non sei como tú que eres cronista local podías contar, ainda que creo que o tema do cárcere da Coruña empezou antes, quer dicir, Lois Losada podía contar como foi... Que Lois? Bueno, o da lá. Podía contar como foi a rehabilitación desto e ti como non foi, como houve intentos de rehabilitar o da Coruña e nada. Sí, foi unha rehabilitación integral, non? Non teño ni idea exactamente como foi o proceso de rehabilitación, pero si sei o que creo que, bueno, sí que trouxen a miña crianza cando era o noso fillo, cando era neno, ao Festival de Clowns, con pretensión divulgativa, de que tomen as crianzas conciencia social. Un mago argentino dirixiuse aos meniños, dixo: para mí é moi especial estar acá, en este lugar, esta cárcel está re bien, e dice: niñas y niños, así que ya saben, si no quieren acabar en lugares como este, pórtense bien. Bueno, foi unha visión un pouco superficial a pedagogía é moi importante da cuestión, non? Pero en todo caso, bueno, que se resignifique un lugar como este, se falamos en serio brevemente, pois obviamente é algo que, bueno, de xustiza, non? Sobre todo para tanta xente represaliada noutros episodios máis escuros e tristes da nosa historia, verdade? Claro, o normal é que a xente de Lugo, que, por certo, unha cidade da que eu fixen moitos memes, pero que me parece unha cidade maravillosa, ademais cada vez que veño digo, joder, que gusto, unha cidade na que se pode camiñar, na que tes un centro habitable, cheo de xente, increíble, pero que eu non sei se a xente de Lugo valora ou se cadra así a importancia da rehabilitación dun lugar como este, porque eu non sei se coñecedes o caso da prisión provincial da Coruña, que é un edificio pois que podía ter o significado que tiña este no pasado, non? Pois lugar de represaliados, onde metían a xente que se cadra, pois se tivese unha segunda oportunidade podía estar insertado na sociedade. Está aí en frente da Torre de Hércules, quero dicir, temos aí vistas ao mar, mal clima, pero vistas ao mar. A Baía Coruñesa, a Torre de Hércules espectacular, e temos o cárcere, que é un pendello que está caendo e que
A min, eu chego a Lugo, vou non dicir en castelán porque non sei se hai unha frase coa potencia desta que vou dicir, se me caen los palos del sombrajo, porque claro, ves este lugar rehabilitado, resignificado, onde hai lugar para cultura, onde hai lugar para un espazo da memoria, quero dicir, e chegas ao cárcere da Coruña, é un lugar que xa tivo varios incendios, no que parece que non pasou nada, no que eu penso que a xente que nos goberna, bueno, hai un pleito destes enquistados entre administracións, o típico, non, enquistado onde hai 20 anos, non, é culpa túa, non, é túa, non, ti tens que soltar os millóns para rehabilitar. Un espazo que está caendo, que eu penso que para as administracións a solución perfecta sería que simplemente caese e nos olvidamos do problema, e que encerra unha parte importantísima da memoria histórica da Coruña. Entón, eu entro aquí e eu teño unha envexa real, moi sana, do que se fixo co vello cárcere de Lugo. Entón, temos moito exemplo que tomar na Coruña e me encanta estar aquí precisamente por iso, porque eu cada vez que entro na nave central, vin varias veces a outras iniciativas culturais e artísticas que se fixeron aquí e digo, é que este é o camiño a seguir. Vale, digo cando xa se foi a corporación, pois moi mal, hombre. Como? Que o dis cando xa se foi a corporación. Pero despois non se escoita, non? Pero que non escoiten o do bloque co do sentido do humor. Ana. Sí, pouco que engadir, non? Eu creo que é un exemplo a seguir. Hai un montón de edificios abandonados, históricos, de propiedade pública que teñen que ser utilizados, non? O cárcere da Coruña é que hubo hasta o proxecto de que fora un parador. O sea, que hubo de todo, non? Hubo un pequeno período no que sí que se utilizou, aínda que non estaba rehabilitado, pero, bueno, as condicións físicas que tiña eran tan malas que agora está clausurado e, ademais, que non parece que sexa unha prioridade política para ningún grupo, está abandonado polos propios grupos políticos do Concello da Coruña, non? Parece que non hai interés. Eu creo que sí que é un espacio que, ademais, no entorno da Torre de Hércules sí que tería moita utilidade, non? Ben, non é o único, porque aquí, Lugo, polo que me contaron, o edificio veciño á estación de autobuses, que eu tamén teño traballado moito no seu día, e, bueno, traballarei máis e teño que ir en coche de línea a Monforte, porque non hai coche directo. Coche de línea, que vintage. Sí, bueno, en fin, no inicio chamámoslle empresas, porque é empresa tal, empresa cual. Iso é como dicir vou ao sanatorio, en lugar de dicir vou ao hospital. Bueno, boa residencia. A residencia. Residencia. Non saben que facer ca estación de autobuses. Cada Coruña, na estación de autobuses da Coruña, tampouco se sabe que facer, que eu sepa. A de Vigo, de momento só está, digamos, para a cubillo de xente desamparada. Tampouco se sabe que facer. Que pasa cos edificios con este tipo? Que pasa ca estación de Lugo? Contanos, Antón. Lois, entende? Bueno, Ángels, yo quería decir que... Ángels, yo te quería decir que, mira, Ángels, Barcelona, que pasa? A ver, desde o PP témolo claro, joder, mandar buses para a Coruña e na máis o sábado, entendes? Nese sentido, un arquitecto da nación como Diego Calvo teno claro, é dicir, programa, pareceme ben, implementar saídas en autobús a Coruña a Esgalla desde que haxa luz o sábado ata que se vaya a un dos principais centros de peregrinación de Europa do Sul, que é Marineda City, non? Marineda City, bueno, hai moito de Carballo, tamén hai que ter algo de tal, pero e a Vigo non van cando son as luces, non? Bueno, es que Vigo, como dicen los de Vigo, joder, es que mola Lugo, pero es que estáis tan lejos. Pero e as luces non, e estas excursións con demostración comercial sin compromiso, o Corpiño ou eso, non hai. No, xa che digo, peregrinaxe aquí estamos repartidos entre 3 ou 4 puntos estratégicos, é dicir, no centro da provincia está a Disco Hermo Muimenta, Marineda City, que poderíamos decir... Sí, é como Disneylandia para maiores. Sí, Disneylandia para os maiores, efectivamente. Bueno, eu creo que esta proposta que se descolgou o vicepresidente de Galicia, falando un pouco en serio, bueno, forma parte desa
non sei se trampismo amable, non? Ese patrimonialismo tan en boga que está últimamente, non? Na que, bueno, parece que se funciona a base de ocorrencia, pero realmente parece que habería outras estrategias e outras vías posibles para proxectar o futuro da cidade con este tipo de enclaves e de edificios, non? E non estas historias que de algún xeito tampouco caeron moi ben entre a cidadanía. Non sei se aquí a xente está pola labor de se viu ben ou non, non pretendemos establecer agora un debate, pero... Por qué? Eu quero saber. No, un momento, pero... Non se pode interaccionar? Sí, pero o micrófono que van a utilizar é o meu, entonces deixa que acaba de falar, entonces vale, perdón. paso o micrófono para que opinen, pero antes non, porque me quedo sin micrófono. Vale, pois dalle, opina, despois que opina xente de... No, despois solto o micrófono porque vese que teño o micrófono mellor que os demais. É o micrófono da xente. Ben, ademais, en Lugo, o futuro uso da estación Bella de Autobuses é un problema, pero comparado cos problemas do tren, eso non é nada, non? Porque... Que tren? Aquí Que é un tren? Papá, que é o tren? Falando de comunicacións, non? Se cadra é máis prioritario mellorar un pouquiño. Sí, realmente por exemplo, unha das cousas que un aprende indo a salir ca xente que vai estudiada de Lugo, que foi a Santiago, e os que facíamos que estudiamos en Lugo e non accedíamos ao ambiente universitario propiamente dito, ou cando accedemos ao comité de redacción de Luces, descubrimos que a xente fala do tren, non? Como un elemento central na súa... Teño que ir coller o tren. Chama moita atención. Teño que ir coller o tren. Sí, teño que me sabe o tren, que digo, que dicen de tren? Claro, o poema este de Curros de na chegada a Ourense da primeira locomotora, ainda non o entenden os de Lugo, claro, porque non chegou. Eu viña en tren, sí. Eu viña en tren porque era outros tempos. Bueno, porque non forte sitio de ferroviario. Sí, pero había tren aquí tamén. Ben, é certo que depois había unha costa do Demo. Iso da costa non sei como se vai solucionar. A lo Abel Caballero poñendo unhas carrilanas ou non sei que, pero sí, antes había trenes, sí. Vos sabedes, cada Coruña sabedes que vai pasar? A ver, é que o tema da estación de autobuses, para min, sabedes, estades familiarizados co concepto espazo liminal? Sí. Que son no lugares. Sí. Quero dicir, que pasa coas estacións de autobús? Por que son tan feas e tan inhabitables? Porque son como a hostelería en Santiago. Son irrecuperables. A de paso cañonazo. A de Vigo, en lugar para ir a delinquir, que entras e te dan ganas de delinquir. Non sale. Bueno, eu dei unha vez, estuve dando voltas, como 10 voltas alrededor, hasta que me di conta de que se entra a través dun paso cebra. Sí, é da Coruña igual, pero que son lugares absolutamente... Eu entro... Digo en coche. Vale, claro. A de Vigo é absolutamente horrorosa. A de Lugo, perdón, que Lugo é precioso, pero a estación de bus, joder. A da Coruña non é moito mellor, horribles. Pero quero dicir, o arquitecto primixenio das estacións de bus, que? Quero dicir, que leo agora mesmo... Inspirouse naquelas películas... En que estaba pensando? Despois de la bomba. Transpoiting, e que dan ganas de ir... Non sei. Bueno, en fin... Non sei, eu non sei que faría, non sei cal é o valor patrimonial da estación de bus de Lugo, penso que ningún, polo menos agora mesmo que vin e que está dando para liorta entre administracións, non? A Xunta quere facer unha cousa, o típico, non? O típico problema que non existiría se as administracións fosen da mesma cor, non? Que todo sería vontade e entendemento. Penso que a Xunta quere facer un centro de saúde, pode ser? Centro de saúde? Algo se falou dun centro de saúde. Sí, centro de saúde sin médicos. Sin médicos. Xa hai problema para dar de médicos e enfermeiras e todo eso, os hospitais que hai, malo será que... Sí, pero despois, dentro da propia Xunta, tampouco que se poñan de acordo, non? Hai si é unha proposta, hai non... Entón, bueno, por exemplo, despois cando tal, podemos pasar un micro a xente de Lugo congregada e que nos conte que pasa, que van facer. O que ideas ten. Aquí había dous perdóade que inclúa un detalle erudito na conversa. Aquí había dous do barrio de meu pai, do barrio Feijóo, que non me acordo exactamente o nome de guerra. Miña mãe non está, claro, está con meu fillo, non veo o podcast, a conciliación interxeracional. Ben, había dous que se soltaban á altura do campo das Mantequerías, por onde están hoxe os edificios no lateral do Colexio Público de Paradai,
Entón a historia, unha das lendas urbanas, vendo de modo optimista que pudese ser Lugo urbano nos anos 50, finais dos 50, unha das lendas é que á altura da Ponte Romai, eses dous, que eran dous auténticos atletas a parque cabestros, non? Colgábanse segundo conta meu pai e meus avós, colgábanse da Ponte Romai e de paso que pasaba o tren deixábanse caer para ir ver o Deportivo a Coruña, non? Que me parece temerario a parque poético, non? A ver se antes de que acabe o podcast sei como se chaman. Bueno, como Foncellas, non? Dicían que iba disfrazado de outra cousa para ir aos partidos, non? De que cousa? De que cousa? De non guerrilleiro, de non Foncellas. De non Foncellas, non levaba o fusil, non levaba o carné con unidos hermanos proletarios, en fin. E outro punto, avísame de produción que a Xunta ten intención de facer na actual estación de autobuses un centro de negocios. Eso. Non un centro de saúde, xa estaba optimista. Era un centro, pero de outra cousa. Un business center, non? Non sabemos que clase de negocios, verdade? Pero... Hai negocios sempre houve, eu recordo que negocios sempre había. A ver, hai trapicheo na de Lugo, porque na de Coruña sí, se nos estabas falando dese tipo de negocio minorista das estacións de autobús. Creo que era outro. Creo que era outro. Falando de corporacións, hoxe saliu que... Perdón, solo por acabar, digo. Non. E o Concello... Antón, xa sabes que ao 50% deste podcast fálalo ti. O Comité de Castelaos, o Concello na súa facción BNG quere facer... BNG quere facer un... efectivamente, os outros queren facer un business center e eles queren facer un Central Park. Pero, o sea, ti tes chuleta o resto non podemos. Pero vamos a ver, que ten os seus contactos. Marta Veiga, escríbeme a mí tamén. É que eu non son xornalista, teño que aparentar. E o PSDG-PSOE que quere facer? O PSDG está en... parking. Aquí tamén está en pleno proceso de fragmentación. Aquí tiña unha cosa que eu non teño tantos contactos, pero e aquí siquiera teño cobertura como Dios manda, pero sí, me acabo de enterar, a actualidade está sobrevalorada, pero tampouco hai que menosprezar así como así, que Tourillo e outros 50 de la fama acaban de asinar un apoio, un manifesto de apoio os 4 díscolos do PSDG de Santiago, a Mercedes Rosón, que é suscritora, temos un respeto, e os outros 3 que non me acordo como se chaman, que son rebeldes a disciplina partidaria. O PSDG, por dar contexto, no? Give me test. O PSDG quere facer un... como en aqueles anuncios de xogos infantis, Bizac, quere facer un Arqueonova, non? Porque hai restos arqueolóxicos aí, entón queren tirar por esa beta. Temos esas tres... Bueno, que malo será que según Saches non apareza algo, sempre aparece algo en cantos Sachas. Restos arqueolóxicos de Laxe, bueno, non vamos agora a ferir sensibilidades. Ben, bueno, solventado o tema da estación de autobuses. Na de Santiago fixeron rápido, tiraron con ela e non sei que van facer. Que fan ali? Na de Santiago? Pero que esa era insalvable, era ainda máis fea que as outras 3. Bueno, sí, pero que fixeron ali con ela? Que fixeron? Eu que frecuento pouco. Ana, tú de vez en cuando ibas a Como Santiago. que? A Xunta. Van facer a Xunta. Hombre, mira que bien, sí, efectivamente. Mira que ben, efectivamente, unha Xunta bis, que bien, efectivamente. Mira que, claro, non hai como vir a Lugo para que tes un público enterado, non como a nós, así que efectivamente, unha Xunta, claro. Unha Xunta de bois. Ben, falando da Xunta, porque, vamos a ver unha cosa, esta é unha cosa que a mí ten me intrigado, e normalmente destas cousas acaban do apuro losada, pero, pues claro, falta, e estamos así tanto desnortados. Por que non quere cartos, Rueda? Porque lle sobran? Porque este que non quere, digamos, a quita da... A min, sinceramente, se o banco, non vou dicir cal, me di, señor Pereiro e cónchuge, quitámoslle a terceira parte da hipoteca que me ten aferrollado aos 70 anos. Eu xa non digo a terceira parte, eu xa a quinta. Vamos, é que
dou un bico nos fuciños ao apoderado ainda que teña bigote. Quere dicir, por que Rueda non quere eses cartos que lle dan? Sí, isto é unha pregunta, evidentemente. Isto é un rebote para Luisa, por favor. Ana Luisa, al rebote, por favor. De sustituta de Antón Losada. Claro. Bueno, eu creo que xa... Seguro que o público sabe tanto como a nos desto, porque xa se ten falado moitísimo, non? A ver, non é unha quita, é unha... simplemente que esa débeda, en vez de ser das comunidades, esa parte vai pasar a ser do Estado. Eso quere decir que as comunidades van ter que deixar de pagar intereses por esa débeda que teñen. Non todas as comunidades están na mesma situación. Galicia, igual que Madrid, non acude ao FLAS, sino que pide prestado aos bancos. E aquí, en este caso, pide prestado á banca. Non me digas. Nos pode extrañar... Que non íbamos dicir o nome do banco. Nos pode extrañar que a Xunta prefira deberlle cartos á banca que deberllos ao Estado. Pode extrañarnos. Sei que lles dan mellores condicións. En calquera caso, o único que vai suceder é que van ter que deixar de pagar intereses por esa débeda. Si non aceptan a quita, que non sei ni siquiera si poden non aceptala, Madrid xa dixo que non a vai aceptar. Madrid tamén prefiren debedarse cos bancos que co Estado. Seguirán pagando esos intereses, e esos intereses no canto de adicalos a sanidade, a educación ou a poñer parques eólicos, que é o que parece que é a prioridade da Xunta neste momento, ou a subvencionar a Altri, igual, se cadra é mellor que ellos dean a banca, non sei. Pero, bueno, en calquera caso, seguirían tendo que pagar uns cantos centos de miles de euros de intereses cada ano, non? Bueno, todo o mundo cree, todo o mundo creemos que é unha posición un pouco falsaria e que cando chegue a hora de verdade ninguén vai renunciar a deixar de pagar eses intereses, e agora o que temos que reclamar é que os adiquen ao que teñen que adicalos, non? Unha vez máis, o problema non é só ter ou non ter cartos, sino a que se adican eses cartos, non? Pero unha cousa, unha pregunta inxenua. Falando de Altri, a banca non é quen vai poñer tamén os cartos para Altri se non veñen da Unión Europea? A Xunta, xa comentamos no outro episodio deste podcast, está a crear dende hai uns anos unha serie de empresas semipúblicas de colaboración público-privada nas que, dedicadas sobre todo ao desenvolvemento de plans enerxéticos e temas no territorio e na costa, non é casual que reclamaran a competencia de costas, non? En esas empresas público-privadas que se van creando, que xa levan 4 ou 5, hai un socio común que é a banca. Entonces, a banca é o socio preferente da Xunta en este momento, non? Se non é a través da débeda, a banca vai seguir cobrando os intereses, porque se non llos paga a Xunta, vai llos pagar o Estado. A banca non vai perder, naturalmente. A banca nunca perde. Lois? Non teño nada que decir a este respecto. No, a mí pareceme que Rueda fai moi ben, que me parece que esta política que está marcando o tellado na vanguarda de este zumba yo caneco güey, no, yo caneco zumba. Bueno, creo que Rueda interpreta moi ben o inconsciente colectivo, non? Que o galego non lle gusta deixar de ver. É verdad, está reflectido nesa lápida, non? Deixo todo pago. Non, entón, nese sentido, nada, creo que está sendo moi duras e moi duros por esquerdosos, tal vez, dende certas posicións. Eu creo que Rueda está facendo o que corresponde, non? En ese sentido vai ter todo o noso apoio, desde a Federación de Municipios. De vos pagadores galegos. De paradores galegos. De vos pagadores. De vos pagadores galegos, perdón. Non que estabas falando. Non estaba seguindo a improvisación. Perdón. Dalle. Non, xa rematei, era esta a miña aportación. Non, me interesa o punto de vista de Marta porque é moi ruedista, en el fondo.
A ver, punto de vista ruedista. Mira, estaba dicindo Rueda agora mesmo. Non, a ver, eu, que son a que trae a este podcast a voz de Rueda, porque penso que como presidente de todos os galegos ten que estar aquí representado, ainda que sexa a través de mí. A ver, eu podo entender se xa entramos xa non no rollo das cousas del comer, non? En temas de aritmética parlamentaria e cálculos políticos. Eu entendo que Rueda non queira entrar no xogo de Pedro Sánchez, que é un maquiavélico, e sabe perfectamente que, a ver, isto forma parte do seu... É certo que isto forma parte... Non só eso, acaba de meter no caldeiro a Francuesta. Es verdad, Pedro es verdad. Sánchez. De eso no se habla, el socialismo en este país. Efectivamente, pero bueno, por sigue, los emprendedores traficantes de animales. Pero, perdona, sigue. Claro, o rollo é que é certo que isto forma parte do pacto de Pedro Sánchez con a Esquerra Republicana, non? Bueno, sí que é certo que isto é unha prebenda para Cataluña. Pero claro, Rueda políticamente poucas máis opciones ten que opoñerse, inda que sexa bo para Galicia. A alguén lle cabe a menor dúbida de que Rueda vai acabar aceptando? Quero dicir, a mí o que me queda por saber é cal vai ser a excusa, non? Acabalo regalado ou... non vamos a ser tontos, non? É que Pedro Sánchez é un dictador e non nos queda máis remedio que aceptar a quita da débeda. A mí non me queda máis... O sea, non me... Vamos, non sei se alguén do público pensa o contrario, pero penso que, vamos, que... Porque ainda hoxe lle preguntaron, que opina de la quita de la débeda? De la quita de la débeda, aquí castrapeando. Da quita da débeda. É un negocio ruinoso para Galicia, pero a vai aceptar? Bueno, pois xa falaremos, non? Xa será. A Conselleira de Economía de Madrid dixo hoxe en unha radio que Madrid non vai aceptar. Bueno, pero clarísimamente, non vai aceptar. Ten autonomía política con respecto ao resto da independencia para Madrid. Aparte de Madrid, se hoxe digo algo e mañá digo o contrario, non hai contradición en términos, porque eso supónse a xente que ten raciocinio, entendes? A xente que non o ten, a xente que fala sin permiso da cabeza, pois non, que máis dá. Falando de investimentos, e xa para acabar, porque isto tampouco, imagino que todos ustedes terán cosas que facer, digo eu, vamos, non sei, e sobre todo depois, canto máis longo é isto, peor editalo despois. Aí atrás hai un señor sufriendo porque está votando e dice, editar isto despois. Ben, porque isto edítase, non pense que isto é un jiji, jajaja. Isto edítase, isto é como coller puntos ás medias. Pero ti non editas, que dices? Non, pero isto é como o darches de coller puntos ás medias, que nunca entendín que era, pero parecía traballoso. Pois o mismo. Onde iba eu? O de investimentos. Investimentos idiotas. Vamos a ver. A Xunta gastou, non sei se 27.000 ou 61.000 euros en un teléfono antiocupas. Un teléfono antiocupas que é un teléfono, ou un número de teléfono, vamos, onde con 135 abogados listos como legalitas, pero da Xunta. Que por si lle ocupaban a unha casa ou outras convenencias. Cantos abogados? 135. Mirando para o teléfono. Bueno, no, imagino que serían guardias localizadas, que se dice. Si non, 135 abogados e o primeiro que pillo o teléfono cando chame é o que leva o caso. Como o teléfono de Moscú que se chamaban, era Kremlin e todos aí. Bueno, estaban dispostos 135 abogados e cando digo que estaban dispostos 135 abogados eran 61.000 euros, digo eu, que algo cobraría, pois non en que se gastaron eses cartos. En poñer unha línea telefónica, non, porque se vas a Carrefour ou a non sei onde, que era un teléfono móvil e non che costa 61.000 euros. Pero cantas chamadas ese teléfono? Bueno, esas chamadas neste último ano tuvo 109 chamadas. Non salieron nin a chamada por abogado. Son muchas, Si lo piensas, son muchas. Bueno, non saliu, o sea, houbo 135 menos 109, bueno, houbo casi 20 e pico abogados que non rascaron chamada. Eso si van por orden. Bueno, desas 109 chamadas, solo 3 eran por
por cousas de ocupación. E o resto? O resto era como... Non, como iba a cousa? O resto é... Manolo, vai cenar. No, é que estou ocupado aquí con o teléfono te ocupas. Mira, oye, es que ya estaba viendo ahora por la ventana, esto está muy mal, saliendo allí entre las silveiras y... Bueno, a los punkis, esto, antes cando a xente movía os marcos, había máis ánimo, había máis movimento judicial, hombre. Bueno, o 16%, cando se fala... Na noticia que deron falaba de tantos por cento, pero non do total das chamadas. Sabendo que son 109, máis ou menos, o 16% é que deberon ser 17, máis ou menos. 17 era de xente que tiña medo que desahuciara. O sea, que é o contrario. Non sei se eran ocupas ou xente normal que o piso lle pasaron algún fondo buitre, a Florentino ou calquer outro buitre para que non nos votaran. Y nosotros aquí no hacemos nada mal, estamos tranquilos. Y es una injusticia auténtica. E ocupas chamaron algo? Ocupa, preguntar polos seus dereitos. Non sei, o mellor esas 17 chamadas, algún era de Ocupa, pero os Ocupas normalmente non están non están para chamar. Non están na web da Xunta a ver que servicios lles dan. O sea, en primeiro lugar, porque o Risga é tan difícil de conseguir que xa nin o Risga están a visitar. E entonces, o 12% era cosas de vivienda en general. Mira, es que tengo aquí unas humedades. É que non ten humedades, Santiño. Vaya Jaén, que aí non ten problema de humedades. Que non ten problema de humedades. Bueno, que levante a mão que non teña problema de humedades na súa casa. Non, que levante a mão quen chamou o teléfono antiocupas. A ver, algún de vostedes chamou o teléfono antiocupas? É que quería retellar, E sabían, quen sabía que había un teléfono antiocupas? Seguramente non chamaron por ignorancia. Pero a partir de agora vamos fretir. A partir de agora vamos fretir as chamadas. Vamos a 61.000 euros. E por que non? En vez de un podcast que estamos facendo a Mona, por que non poñemos un teléfono anti-algo? Ademais, que por 61.000 euros chamas a Desocupa directamente. Bueno, hombre, por favor. Eso é un rendimiento. Sí, digo unha noticia de que Desocupa foi a Monforte a desocupar a un inquilino que levaba 6 anos sin pagar. A xente xa non ten rixo ningún. O sea, un de Monforte que dixou que estuveran 6 anos sin pagar un inquilino. Ese non era de Monforte, hombre. Sería do outro lado. Sería do outro lado. Que, bueno, en fin. Bueno, este momento en que, procurando non esvarar aquí, porque eu vexo algo... Como está aquí o problema, que vexo algo peligroso porque vexo que hai escaleras aí porque pon cárcere vello, pero... Es que baixei eu con micro. Non, baixo eu que teño unha responsabilidade moral. Alguén que decir algo ni nos molestamos. Levantou a man Alonso Montero, a ver. Bueno, Janito, isto cortas despois, vale? Este é abrupto. Non, eu quero que alguén diga que se vai facer coa estación de autobuses. Que non quero marchar coa dúbida. Más que unha pregunta, ten unha reflexión. Alguén? A ver, vemos aí un destacamento de Izquierda Unida, por favor. Aí. Quen queira, querga a man, por favor. Falando de estacións de autobuses e de estacións de trens e de cárceles vellas, collimos un pouco a 6, pero eu quería coller outra carretera que é un pouco máis bacheada hacia o sur e compararnos con Ourense un pouco. E o que pasa, sobre todo, ca cárcere vella de Ourense. Non sei se algún coñece a historia, pero bueno, está no centro da cidade e o agravio comparativo con Lugo de dúas cidades bastante semellantes en número de habitantes é máis que evidente. E, bueno, o tema da estación de bus non quero falar do pendello que fixen en Ourense como estación de autobús intermodal. Sin máis, eses dos comentarios. Bueno, que Ourense é como Macondo, é unha realidade paralela, porque cantos capítulos lle dedicamos a Ourense o ano pasado? Porque era cada cousa que pasaba en Ourense, cada semana, pero como pode ser
Porque ali hai liderazgo, entendes? Era un aburrimiento. Mira, eu non quero entrar en comparacións con estas cousas de o cárcere de Ourense o cárcere de Lugo, porque a ver se vai pasar como cando se debatía pa onde iba o xulgado entre Arzúa e Melide, que estaban discutindo onde había máis delincuencia. Hai máis delincuencia aquí, ten que vir pa aquí. Non, hai máis delincuencia aquí, ten que vir pa cá. Ese tipo de debates non son nada productivos. Quere dicir, non pedemos de para que queren cárcere en Ourense se todos somos santos, para que queren pese a esmorga, claro, pero eso eran outros tempos. O dos edificios, como dixo sabiamente Ana Luisa, non sei se o escoitaron porque fala baixiño, pero tal, o dos edificios históricos sin nada que facer con eles é un auténtico drama. Pero é o mesmo drama que os edificios novos feitos do trinque que non saben nada que facer con eles. E en Ourense o único que lle sobra son porteiros para os centros culturais. Ao mellor, facendo un desvío do exceso de porteiros ao cárcere vello, pois podían facer algo máis. Algúnha outra intervención para revelar o micrófono? Ainda que sexa para tirar das orellas a Antón Losada por non estar aquí hoxe. Bueno, pois estamos realmente moi agradecidos pola súa presencia. Recordarlles unha vez máis que teñen unha chea de revistas e quen compre unha revista levará unha xenda. Vamos, estamos xa rematando febreiro, pero nunca é tarde para apuntar as cousas e quedar ben cos amigos, recordando os cumpleanos, os aniversarios de boda e todo eso. Eu celebro o meu este martes, por certo, se queren felicitarnos ou regalarme algo. E máis nada, moitas gracias. Como nos despedimos, Lois Pérez en función de Antón Losada ata outra. Gracias, Ángel, de verdad. No estamos todos, falta Losada. Ana Luisa Bouza. Chao, ata a próxima. Tú como te chamabas? Marta Otero. Ata outra. Ata outra, Xosé Manuel Pereiro. Veña, ata outra.